Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Este domingo 16 de novembro. Xa estamos casi ao finales de ano, verdad? Temos 20 grados. Estou chovendo hora de mañán. Mollaste moito, Francis, non? Non, nada, pero agora xa está a Agora sair xa está o o día sol. precioso. Bueno, temos 20 grados de temperatura. E na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, chove tamén. Teñen 9 grados de temperatura. Vamos a empezar hoxe con esta muiñeira. Estimados ouvintes, esta fala que todos os domingos, este idioma que todos os domingos lle chega a vostedes, o que está escoitando agora, acompañaron por centos de anos a vida da nosa Galicia. Estas palabras que vostedes escoitan ao longo e ancho do Río da Prata son a memoria que acompañou o emigrante na mentras forxaba un futuro nestas terras de acollida, dende aquel 3 de setembro de 1950. Dicir isto, amigos, xa abondaría, pero non. Porque esta voz radial que un día se espallou polas pampas de América, poñendo no éter a voz melosa do noso rico e bello idioma, que este ano cumple precisamente 75 anos, sendo o programa de radio máis antigo do mundo. Chéganos a nova de que o Goberno de Galicia, por medio da Consellería de Cultura, distínguenos co premio Cultura Galicia 2025 Proxecto Exterior. Ese premio, amigos, énchenos de orgullo que moito agradecemos, pero non nos pertence. O premio pertécelle a vostedes e tamén a eles, a aquel grupo de emigrantes que axudaron a manter vivo o recordo da nosa terra. E seguindo a doutrina de Castelao de quen foron amigos, compañeiros e até albaceas, fundaron este espacio radial dende Radio Carve ca complexidade do seu director don Raúl Fontaina para reivindicar o arte, o folclore, a historia e, sobre todo, o idioma de Galicia. Eles foron os primeiros: Somoza, Tobío, Couceiro, Neiras, Crestar, Emilio Pita, Manuel Meilán. E despois viñeron outros, e outros, e outros, hasta nós. Foron testigos directos da prédica galeguista, que tomaron conciencia da identidade de Galicia. A promoción do idioma, a creación de redes sociais de solidaridade coas familias que quedaban alá. Falábanlle aos emigrantes de unha Galiza limpa, con relatos emocionantes, tan emocionantes, que funcionaban como un antídoto contra o olvido, o triunfalismo ou, no peor dos casos, o fracaso. Non buscaban héroes, senón dignidade. Verdade sin adornos, sin xuicios, para que lonxe da terra mantiveran viva a súa condición de galegos de nacencia.
Era toda unha lexión de almas que había que convertilas en sementadores de patrias e de matrias. Un esforzo humilde na súa orixen, pero tremendo no seu legado. E aí estaba a nosa lingua, a fala de falar, porque eran conscientes de que xamais se deben olvidar as raíces. Sin elas os árbores morren, sin elas nós tamén. Todos sabemos hoxe que a migración é unha proba irrefutable de inmadurez colectiva, pero tamén un suicidio colectivo. O noso querido Manolo Rivas escribía referíndose a nós estas famosas e bonitas palabras: as follas poden ser moitas, pero a raíz é unha sola. E agora, 75 anos despois, tócanos a nós levar con bo rumbo o timón desta historia que non quere ter fin, porque ser galego lonxe da terra é vivir con un fío invisible atada ao corazón. Os que estamos tan lonxe sentimos sempre correr polas nosas veas o rumor dos nosos mares, o verde das nosas campiñas e o eco de unha lingua que sempre nos fai levar un anaco de terra na alma. E así seguirá, amigos. Seguiremos con este estandarte da terra que é fronteira e garda do noso meloso idioma. No que ten que ver os nosos fundadores, Galicia ten que empezar a tallar o seu nome nos altares do Pórtico da Gloria, para que os ánxeles recollan a quenes levaron a patria na memoria. E ali tamén estaremos nós. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400 2739.
Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Unha das institucións máis simpáticas que temos aquí en Montevideo é precisamente o Centro Cultural e Social Bergantiños. O anterior alcalde de Carballo, o ben querido amigo Evencio Ferrero, sempre dicía que Carballo non tiña 18 parroquias, que tiña 19, e que a máis grande estaba aquí, en Montevideo. O actual alcalde, Daniel Pérez, xa era diputado autonómico e concellal de deportes. Agora parece ser que vai facer unha dedicación exclusiva no concello. Daniel naceu en Silván, en Herbecedo, en Coristanco, terra de patacas e Silván, e ali aquel cancionciña que canta San Antonio da Gualada, Santiño moi pillabán, que lle foi facer un neno a Saleta de Silván. Pois aí en Silván é onde naceu o actual alcalde de Carballo, que está hoxe con nós do outro lado do teléfono. Dani, moi bons días e moitas gracias por estar con nós. A todos e a todas, e grazas a vos pola chamada. É un placer falar con Dani, con vos e con tanta xente na migración. Unha responsabilidade tremenda, non? Sustituir a Evencio, un gran alcalde, un dos alcaldes que levaba máis tempo en Galicia ou en España, un dos alcaldes que levaba máis tempo no cargo de alcalde, non? Sí, foron 46 anos dedicados á política e 22 como alcalde de Carballo. Así que, desde logo, foron moitos anos os que eu creo que en Carballo viuse ese cambio ao longo deses 22 anos de goberno de Evencio. É un legado importante, é un reto, estamos para continuar con ese traballo iniciado fai xa máis de 22 anos. Dicen que Carballo camiña ao futuro, ese Carballo 2020-2030, cheo de desafíos, verdad? Sí, a verdade é que cando se goberna hai que tentar sempre transformar. A labor de goberno ten que ser continua. Temos moitísimos proxectos encima da mesa, proxectos para seguir transformando Carballo e conseguir o que creo que debería ser o principio de toda acción de goberno, que é mellorar a vida das persoas. Estamos nese camiño, temos unha axenda xa plantexada e ir cumplindo pouco a pouco os pasos que son necesarios para que Carballo sexa iso, un bo lugar para vivir. Dani, a semana pasada festexou 56 anos de vida o Centro Bergantiños de Montevideo, precisamente, Francis, con un homenaxe á nosa audición sempre en Galicia, que moito agradecemos, un recordo aos nosos 75 anos de vida aquí na Radio Uruguaya. Quixéramos que lle mandaras un saludiño a todos os bergantiñáns que rodean ese Centro Cultural Bergantiños. Pois nada, desde aquí, dende Carballo, dende Galiza, pois mandar un saúdo, un abrazo, unha aperta enorme para todos os galegos e as galegas que están alén do mar, pero que sepáranos o mar, pero únenos moitísimo. Creo que é importante seguir tendendo pontes e que sepades que aquí e alá somos o mesmo, somos galegos e temos que buscar sempre pois eses puntos de encontro como é o día de hoxe con esta conversa que conecta dous mundos separados xeográficamente pero unidos no corazón. Dani, levouse a cabo un homenaxe ao escritor e poeta e tamén moi recordado por nós, Cándido González Tiradas. Como se dou ese caso? Antes desto, falando disto, sabes que teño na man unha, que seguro que o sabes, unha primeira edición do Mal de Ollo, sí, de Cándido González Tiradas, que foi publicado en Bos Aires no ano 1954. Creo que sabes bastante ben de onde saliu este libro, porque un bo amigo teu, unha persoa que te quere ben, pois donouno ao Concello de Carballo, pois precisamente no ano no que recoñecemos a esa figura que foi González Tiradas, que foi un carballés que tivo que emigrar, pero que aínda aló seguiu mantendo vínculos, pensando sempre en Galiza, traballando na emigración como tanto no eido social como cultural, na súa faceta de escritor
E por iso, moitísimas grazas por este libro que sei que recuperaches e que vai ocupar un sitio importante no Concello de Carballo. Este ano celebramos a súa figura, precisamente, pois neses no ano do seu cabodano, pois faremos un roteiro, xa fixemos unha ofrenda floral no FIOT, no Festival Internacional de Outono de Teatro, fixose unha homenaxe á obra do Mal de Ollo. Entendemos que hai que celebrar, sobre todo recordar a quen foi importante na nosa vila, aínda que por circunstancias tivera que emigrar lonxe, como hai moitísimos galegos e galegas neste momento, carballeses, alén do mar. Santi, Dani, o problema de Baldaio, como se soluciona? O problema de Baldaio, o problema da lagoa. Vamos a ver, aquí está claro que a lagoa neste momento non ten saído ao mar. Isto xera un importante problema tanto de salubridade, pero tamén para o Banco Marisqueiro, e era necesaria unha actuación da autoridade competente, que neste caso é a Xunta de Galiza. Falamos coa directora xeral de Medio Ambiente, que é a responsable da actuación, fai 15 días, e comprometeuse a facer unha actuación que é simple, abrir un canal para que dé saída a auga que xa leva 4 meses apozada na lagoa de Baldaio. É imprescindible esa actuación para conservar o ecosistema, para conservar a fonte de traballo que supón o Banco Marisqueiro, e sobre todo tamén por unha cuestión de salubridade e para evitar tamén inundacións. En principio, as obras vanse facer pronto. Eu creo que é imprescindible que se fagan antes que veñan os temporais. Despois vai ser todo moito máis complicado. Daniel Evencio, cando deixou o cargo, deixouche tamén algún consello? Evencio non é un home de consellos. Eu creo que eu Evencio sempre digo o mesmo, é dicir, apréndese moito estando ao seu lado e mirando como fai as cousas ou simplemente como escoita. Creo que a principal virtude que tiña Evencio no cargo era saber escoitar. Temos moi claro que para acertar na acción política é sempre imprescindible escoitar a xente. Eu creo que esa é unha norma que temos moi clara os que continuamos ese traballo iniciado fai tantos anos, e que hai un proxecto que mira directamente para as necesidades da veciñanza. O exemplo son os consellos parroquiais que temos en Carballo. Cada parroquia xuntámonos cos veciños para que eles sexan os que nos digan cales son as prioridades para a súa parroquia. Daniel, queríache facer precisamente eso. Que é o máis urxente que está precisando agora o Concello de Carballo? Carballo, eu creo que hai dúas partes. Hai que diferenciar a parte urbana e a parte rural, no sentido en que no rural fíxose durante estes 22 anos un traballo que moitas veces non se ve, pero que é fundamental, que é dotalo de servizos tan básicos como é a auga e o saneamento. Neste momento en Carballo, máis do 90% da poboación conta con auga e con recollida de saneamento. Aínda falta, hai moito traballo aínda por facer, pero dende logo avanzouse moitísimo, e todo con fondos, insisto, sempre o digo, con fondos propios do Concello. Por lo tanto, fai 22 anos iniciouse ese tránsito cara a dotar de servizos ao rural, estamos camiño de facelo. Os consellos parroquiais e os locais sociais sirven como unha canle de comunicación, pero tamén como unha especie de dinamizador social no rural. Cada parroquia ten o seu local social. E despois na parte urbana hai importantes retos e hai que mirar cara ao futuro, porque a verdade é que hai unha peonalización de determinadas rúas, hai unha política de facer máis amable a vila para a xente, e estamos nese camiño. Agora acabamos de recibir fondos europeos, os fondos EDIL, unha importante cantidade de Europa, que nos permitirá afrontar actuacións que son transformadoras para Carballo, e de alguma maneira xa estaban previstas, pero ahora van a servir como acelerante eses fondos que veñen de Europa. Hai que avanzar sobre todo para que a vila sexa para as persoas. Eu creo que é algo fundamental. Xuntando esas dúas partes do Carballo rural e do que é a zona máis urbana, creo que se facemos un balance nos 22 anos de goberno que tivo Evencio Ferrero e o BNG,
está claro que os avances son absolutamente evidentes, aínda iso sí, temos unha cousa clara, hai que seguir sempre traballando e sempre para mellorar, seguir transformando, senón teríamos que marchar para casa. Claro, Daniel, este programa escoítase tamén en Bos Aires, a esta hora da mañán están nos escoitando en Bos Aires. E moito agradecemos eso a todos os ointes que temos por ese lado do Río da Prata. Tes algún familiar por aquí? Perdón? Se tes familia en América? E sí que teño. Quen non? Pola parte de miña avoa era de Noví, era de Ardaña, ten un irmán que era Pepe, que marchou para lá con 19 anos. Alá fixo a súa vida, como fixeron moitos galegos e moitas galegas, e moitos carballeses que marcharon para lá. Tivo unha filla, Marita, casou con Reinaldo, con descendentes italianos, e agora, despois levaban sin verse máis de 30 anos. Meu pai organizoulles unha viaxe, sorpresa case, para xuntalos alá en Montevideo, e foi, creo que, o momento máis emotivo da miña vida. E aí tamén tive conciencia de que teño familia máis aló do mar, seguimos mantendo contacto e mandolle un saúde e unha aperta enorme porque os boto moitísimo de menos. Daniel Pérez, alcalde de Carballo. En febreiro andaremos por aí, andaremos por aí a recoller un premio que nos otorgou a Xunta de Galicia. Bueno, xa contaremos contigo e falaremos en persoa e darémonos un abrazo, Moitísimas gracias por este tempo que seguramente terás moi atareado para traballar polo Concello de Carballo. Moitísimas gracias, Daniel. Pois grazas a vos, por suposto, cando se vides por aquí, estades convidados a vir ao Concello, dareche ese abrazo, e nada, seguiremos a traballar por Carballo, por xerar esas oportunidades que tamén poden ser aproveitadas máis aló do mar, porque é verdade que neste momento Carballo, Galiza, ábrese un mundo de posibilidades en moitos aspectos para a xente que vive máis aló do mar tamén, e estaremos deseando vervos e disfrutar da vosa presencia. Gracias pola chamada, un saúdo enorme para todos os galegos e galegas, para todos os carballeses e bergantiñáns que están alén do mar. Moitas gracias, Daniel. Vamos a escoitar a Xoca Loma rendindo homenaje ao novo alcalde de Carballo, Daniel Pérez. Vamos a escoitar Camiños polo grupo Xoca Loma, que tamén é de Carballo. Mistura de terra e froles, canto fai que non gozando, canto gozando vive monte. Tantos anos se botaron por riba diste meu corpo, que xa me teñen deitado, deixándome quitan sollo. Onde estades meus camiños onde estades? Camiños eu que vos fixen, somente fun camiñante. Quixedes vos agora a miña vida ao remate. Non me levedes camiños, non vedes que estou chorando. E dame medo chegar ao lugar que está agardando.
Bueno, amigos, vamos agora as novas, verdad? Pois veña, Francis vai nos ler as novas de Galicia que acaban de chegar e que veñen enviadas por o noso querido Monterroso, que xa anda por Montevideo, xa está aquí en Montevideo. Todas foron enviadas por Monterroso, aínda que estaba a piques de vir para Uruguai. Pois que ben, agora xa se encontra en Montevideo, en calquer momento ven por aquí, por sempre en Galicia. Empecemos por esta, un compromiso para despedir e lembrar aos falecidos no seu idioma. A Igrexa e o Cemiterio de Bande acolleron o sábado 8 de novembro a celebración do Día da Restauración da Memoria Lingüística de Galicia, unha iniciativa que organiza cada ano a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, co obxectivo de fomentar o uso do galego no ámbito dos ritos funerarios, para non caer na incoherencia de despedir os defuntos nun idioma que non é o seu. Para logralo, a Asociación de Funcionarios, a Igrexa da Baixa Limia e a Alianza Evangélica Española comprometéronse a traballar en conxunto co apoio económico e técnico da Secretaría Xeral da Lingua e da Deputación de Ourense para facer un catálogo de modelos de necrolóxicas e lápidas na nosa lingua, substituir as lápidas existentes en castelán e oficiar as cerimonias litúrxicas en galego. A Real Filarmónica de Galicia presenta un programa dedicado á familia Schumann, estreado neste mes de novembro en Vigo e Santiago de Compostela. O concerto ofrece ademais a estrea mundial da obra Tau, da compositora Leticia Goaz, obra que fixo por encargo desta compañía. E de destacar que, con motivo da celebración do seu 30 aniversario, a Real Filarmonía de Galicia realiza encargos de pequenas obras coa finalidade de dar visibilidade aos compositores actuais. A cultura galega participa na celebración dos 500 anos de Camões en Galicia. Estaba lendo atentamente porque hai moita xente que dice que Camões naceu no Valle Miñor, Bueno, vamos a ver, como é a nota? O Consello da Cultura Galega, en colaboración coa Real Academia Galega e a Cátedra de Estudos Galegos da Facultade de Letras da Universidade de Lisboa, organizan na capital lusa actos conmemorativos polo 500º aniversario de Luís Vaz de Camões, unha das principais figuras da literatura portuguesa. Unha das actividades é a exposición do libro galego en Frul, que dá conta do aprecio que lle tiñan a literatura galega afamados escritores portugueses como Leite de Vasconcelos ou Fidelino de Figueiredo. A exposición complétase con obras nas que se manifesta a influencia de Camões como ser en Eduardo Pondal, en Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, representado cunha edición de 1909, e tamén no discurso Alba de Gloria de Castelao, entre outros. Ademais, o Concello de Cultura Galega promoveu no marco da celebración a terceira edición do encontro coloquial Vidas Paralelas, nesta ocasión centrado na relación entre a literatura galega e a portuguesa. Acto simbólico de izamento da bandeira galega. A ver, como é isto? Ao longo de toda esta semana, coincidindo co aniversario da primeira Asamblea Nacionalista das Irmandades da Fala, que tivo lugar en Lugo o 17 e o 18 de novembro de 1918, a bandeira galega tivo presenza nas rúas e vivendas de toda Galiza. A acción tivo lugar no marco da campaña que a plataforma social Vía Galega ven desenvolvendo para divulgar e popularizar os símbolos nacionais. Así, onte, sábado 15 ao mediodía, máis de 30 concellos procederon ao izado da bandeira, acompañado de lectura de poemas alusivos, todos eles a bandeira galega. Contouse, ademais, con diferentes actuacións musicais e deuse lectura a un manifesto elaborado para a ocasión. Amancio Prada celebra as bodas de ouro do seu disco Rosalía de Castro. Que ben, non? Rosalía de Castro, hai que ter ese disco, temos que telos por aquí. Contame. Amancio Prada iniciou en Burela o 25 de outubro pasado unha xira artístico-afectiva para celebrar os 50 anos do seu segundo disco, que no ano 1975 foi totalmente dedicado á poeta. Nestes concertos, Amancio canta en galego e en castelán todo o repertorio que fixo ata hoxe sobre os poemas de Rosalía, incluindo tamén temas compostos despois de 1975. Preguntado Prada que fai cando non canta, contesta textual: collo a gadaña e póñome a segar, lembrando a infancia. Limpo camiños ou corto ramas secas, porque eu fun un neno labrego, un de tantos que levaba a terra nos zapatos. Bueno, pues vamos a escoitar a Amancio Prada.
Mais o que ben quixo un día, se a querer ten afición, sempre lle queda unha mágoa dentro do seu corazón. Alo nas tardes serenas, alo nas tardes caladas, fanse máis duras as penas que nas brandas alboradas. Alo nas tardes sombrisas, alo nas tardes escuras, fanse máis cortas as risas, máis negras as desventuras. Que non hai sera tranquila para quen remorsos garda, e máis presto se aniquila canto máis a noite agarda. E ancora sorrindo canto con brío, tanto chorei tanto como as auguiñas dun río. Viven envasados días, fondas penas e pesares, e choribauas tan frías como as auguiñas dos mares. Viven tan fondos amores e tan fondas amarguras, que era fonte de dolores nacida entre penas duras. Ora río, ora contento, vou polas eiras cantando, vendo donde ven o vento cando vou levar o gando. Ora con grande sosego durmo na beira das fontes, durmo na beira dos regos, durmo na punta dos montes. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra, airiños, airiños, aires, airiños, levaime a ela. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra, airiños, airiños, aires, airiños, levaime a ela. Vamos agora cas novas do patronato, hai noticias, non? Moi importante, mañá, luns 17, Asamblea Xeral Ordinaria, e o luns da semana seguinte, o luns 24, eleccións no patronato para a renovación parcial da xunta directiva. Así pois, mañá luns e o luns seguinte da outra semana, as eleccións. A presentación de listas é só ata o mércores 19 ás 7:30 da tarde. O día seguinte da Asamblea, o martes 18 ás 7 da tarde, teremos a exposición de óleo e fotografía cos traballos do ano dos alumnos. Ajá. O venres 21, unha semana moi apretadiña de cousas. Venres 21 ás 7 da tarde, Obradoiro de Literatura presenta o seu traballo sobre Realismo mágico en Galicia, a cargo da coordinadora do Obradoiro de Literatura, a doutora Dedi Varela. E o xoves 27 de novembro poderá verse no patronato o filme de Xan Leira, Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración, que xa foi, o documental xa foi estreado en Galicia. Será a proxección ás 7 da tarde. E algo moi importante para a nosa institución é que coas próximas actividades que teremos no patronato, nos horarios e nas datas xa nomeadas, o patronato participará na celebración do mes de las migraciones que organiza o Museo de las Migraciones, o MUMI, unha celebración que se realizará desde o 18 de novembro ata o 18 de decembro. As primeiras actividades neste marco do Obradoiro deste marco co MUMI serán a de Obradoiro de Literatura, Realismo mágico, a de la exposición de óleo e fotografía e a película. Ajá. Invitamos, pois, non só a colectividade galega, senón a todas as colectividades existentes aquí no Uruguai a concorrer nesas datas a nosa sede, que serán, verán actividades galegas na nosa sede da Rúa Rondó 1421. E agora imos a música. Era Galicia un puro valo oco de densidade, verde fume morno. Era Galicia a chaira máis espida, inerte néboa, sobrillo de lodo.
era Galicia, esguío vento agudo, encrequeñando en si todas as cousas. Era Galicia, un árbore lentamente ensumíndose un pouco a cada hora. Era Galicia, cega voz de terra sen vengar, mudos ecos que nos moven. Era Galicia, un mar perfectamente denso, sen luz e con sabor a homes. Era Galicia, a patria do traballo, de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, estamos intentando unha comunicación con Bos Aires para falar coa portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Vamos a ver se temos suerte. Entre tanto, a nosa compañeira está intentando chamar a Bos Aires. Coméntolle que vimos de recibir moitas felicitacións polos premios otorgado polo Goberno de Galicia. Merecido premio, felicidades, dinos Alberto Sueiro, es diputado, integrante do xurado. Moitas felicidades por ese premio da cultura galega en proyección exterior que vos acaba de conceder Nuria López, unha periodista. Moi boas, Toni, a estas alturas considero que enterado, felicidades a todos. Daniel Pérez, alcalde de Carballo, que lle parece? Enormes parabéns, Xosé María Monterroso de Besa, orgulloso de que nos honra por vostedes, parabéns por o premio da cultura, Yamandú Ortiz Gilbert. E moitísimas felicidades, moitos deles xa iremos comentando con vostedes ao longo das nosas distintas emisións radiales. Vamos que xa estamos ao tanto. Na compañía de a eurodiputada e querida amiga Ana Miranda Paz, coordinadora da área de Relacións Internacionais, estuvo estes días por Montevideo Ana Pontón, portavoz do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, é a primeira muller en liderar un partido político en Galicia. Está en Montevideo, entre unha axenda moi apretada. Entrevisteuse co presidente da Nación, mantivo reunións co CRE, co Consello de Residentes, coas xentes da cultura, porque tamén anduvo polo noso patronato. Xa o pé do avión que a levará de novo a Galicia, como sempre en Galicia, tamén escoitas en Bos Aires, pois vamos a intentar matar dous páxaros dun tiro. Ana, moi bons días. Hola, moi bons días, que tal? Supoño que levarás un feixe de inquedanzas, pero tamén de ideas, verdad? Pero o que hoxe todos os uruguayos comentan, está na primeira páxina dos periódicos, é o tema Cardama. Vostede estivo co presidente Orsi e despois defendeu ante a prensa a excelencia dos esteleiros galegos, verdad? Bueno, evidente que este é un tema que está marcando a xenda política uruguaya. Eu non quero entrar en cuestións de decisións internas dese goberno, bueno, pues que ten as súas razóns para tomar as súas decisións, e en todo caso é o que lle trasladei ao presidente que o sector do naval en Galiza é un sector con tradición, con experiencia, que dos nosos asteleiros teñen saído buques de todo tipo, tanto de construcción naval como civil, que o sector ten excelencia, e tamén pues que creo que é importante que haxa unha solución que sexa beneficiosa para ambas partes. Eu creo que é evidente que para Galicia é importante este contrato,
o sector naval é un sector relevante e eu agardo que esa solución chegue máis cedo que tarde. Outro tema que sí, ese sei que lle importa moito é a liquidación de Casa de Galicia, verdad? Cree que hubo intereses políticos ou económicos nesta liquidación? Bueno, a verdade é que esta é unha pérdida moi importante non só para a comunidade galega, creo que tamén para Uruguai, dun hospital que era referente e, bueno, o peche de Casa Galicia, pois, ou a pérdida, no, de Casa Galicia, pois é unha pérdida patrimonial importante dentro dese ámbito. Pola información que nos temos, creemos que hai aspectos que deberían ser investigados, porque será un proxecto viable que o único que tiña era tensións de crédito e parece que tamén hai intereses espurios que teñen que ver coas portas xiratorias que operaron nese momento. E a nos o que nos gustaría é que houbera transparencia, que se analizara e investigara ben que pasou con Casa Galicia e que se depuren as responsabilidades que se sean necesarias. Nas súas xuntanzas con xente tanto do Consello de Residentes como con no noso patronato, falou vostede da posibilidade de crear un instituto ou un liceo, como lle dicimos aquí, e incluso lle puxo o nome Rosalía de Castro. É posible? É unha cuestión de vontade política. De feito, o Estado español ten o Instituto Cervantes, os cataláns teñen o seu instituto, os vascos tamén, e o que non pode ser é que o galego non teña unha institución destas características que nos proxecte no exterior, sobre todo cando además nos temos a toda unha rede xa de galegos e galegas, no, que iban a contribuir nesa labor, que lle daría máis potencia tamén ao coñecemento de todo o que significa a emigración e que é unha forma de facer marca de país, no? Creo que non só se trata de proxectar a nosa lingua, a nosa cultura, sino que detrás dese coñecemento tamén vai a estar oportunidades económicas para Galiza e creo que é incrible que a estas alturas non o teñamos. Desde logo, un compromiso claro de goberno do BNG é crear ese instituto que ademais leve o nome da nosa poeta máis internacional como Rosalía de Castro. E falando de cultura, Ana, falou tamén vostede da homologación dos títulos universitarios para fillos e netos de galegos. É posible eso tamén? Pois nós o que estamos detectando é que hai dificultades na homologación, en moitos casos estánse prolongando demasiado os trámites e por eso creímos que unha posible vía para axilizar esa tramitación sería a transferencia desa competencia a Galiza, que ademais se leva todo o que ten que ver con educación e que podería ser unha maneira de facilitar que aquelas persoas que queren desenvolver fora os seus proxectos teñan validada a súa formación. Non somos un país emigrante, sabemos o que significa a emigración, creo que tamén é importante que haxa un retorno de fillos e netos da emigración que podan aportar a Galiza e ámbitos onde agora mismo necesitamos xente que veña a traballar e pareceme que esa é unha vía tamén para poder captar talento que é fundamental para que un país poda progresar. Pero eso habría que contar con Abascal, non? No, a verdade, non nos fan falta, non podería vetar, isto é unha cuestión de vontade política do goberno. Claro. E nos o que vamos a volver a levar ao Parlamento de Galicia, porque ademais xa se ten feito en algunha outra comunidade autónoma e non entendemos pois por que xa o goberno galego non está solicitando, que sería quen tería que estar mirando un pouco por esta cuestión. Vamos a volver a falar de nós, dos emigrantes, Ana, porque falou vostede, e pareceume moi ben, de incrementar os presupostos para facilitar ese famoso retorno dos emigrantes á súa terra, que agora está en cerca de 14 millóns de euros. É o 1% dos presupostos, verdad? Bueno, realmente é unha cifra do 0,1%, ¿no? Temos os presupostos de 14.000 millóns de euros e os retornos só se lle dedican 14. Creemos, ademais, que se realmente Galiza non quere apostar por ese retorno como un elemento para generar máis desenvolvemento económico, social e tamén ser, como debemos de ser, unha terra de acollida, creo que sería importante que se incrementaran nun 50% os fondos, chegando ata 21 millóns de euros, que se mellorara e asustara ben o programa, porque é certo que até agora tivo uns resultados bastante cativos. Está mellorando o número de votantes do BNG e posiblemente
non vai a ter, polo menos non vai a ter maioría o Partido Popular nas próximas eleccións. Iso que se debe? Hai unha xuventude moi arraigada ao Bloque Nacionalista Galego, non? Sobre todo a xente xoven. Pois, bueno, nos últimos anos tivemos un crecemento exponencial, pasamos de estar en 6 deputados a 25 a convertirnos na segunda forza política en alternativa. E neste proceso houve pois, todo un segmento de xente nova, mulleres, que nos impulsaron no noso crecemento. Evidentemente, nos dirixímonos ao conxunto da sociedade e neste momento o reto que temos é que nas próximas eleccións teñamos por primeira vez pois, un goberno dirixido polo BNG e nos vamos a traballar para seguir gañando a confianza dos galegos e das galegas en todas partes, dos que viven en Galiza, dos que están na emigración. Queremos contar coa xente na emigración do noso proxecto de goberno, porque a verdade é que nos parece que quizás nos últimos tempos miramos pouco para a emigración como país, non? Galiza quizás non atendeu suficientemente este aspecto. Creo que neste momento, ademais, temos a moitas persoas que están pasando mal, non? Con pensións ou salarios que non lle chegan para chegar a fin de mes, con dificultades, por exemplo, aquí no caso da Argentina, polos recortes en sanidade, en educación, e temos que tenderlle a man a toda esa xente, porque o noso modelo é o modelo dunha sociedade cohesionada que non deixa a ninguén atrás, e creo que coa emigración temos unha débeda pendente de saltar en moitos ámbitos. Ana, non cree que pode suscitar polémica en Galicia o seu encontro con Cristina Fernández de Kirchner? Bueno, a polémica é inherente á política, non? En todo caso, creo que máis a opinión que cada quen poida ter Claro. pois dun goberno ou dunha acción, cando hai pois fenómenos como o lawfare, hai que ser, eu creo que solidarios, denuncialo e, en certa maneira, pois tamén me parece que é unha forma de fortalecer a democracia. Bueno, pois non a molestamos máis. Benvida a Sudamérica, benvida ao terceiro mundo, e que pase moitas veces por aquí, por Montevideo, e ver se algún día se chega aos nosos estudios e falamos aquí longo e tendido sobre a realidade galega de hoxe, que, bueno, con moitos problemas está indo adiante, é que se solucione, por suposto, o problema de Cardama, verdad? Verdade, bueno, pois nada, moitísimas grazas, é un placer para min poder estar nesta cadea, que ademais é a cadea máis lonxeva na nosa lingua, e que nos parece que, bueno, se tamén é un orgullo de país, para min desde logo é moi emocionante poder estar aí. Nos vamos a seguir traballando por Galiza e para Galiza, esa Galiza que non é só a Galiza territorial, sino que é unha Galiza extensa. Esta viaxe pois foi moi reconfortante, moi emocionante e moi ilusionante, o contacto coa colectividade galega, poder tamén estar aquí en Argentina, pois pero bueno, tamén homenaxeando aquí en Argentina este ano Castelao, recordando a memoria do galego que máis traballou por Galiza no século XX, da nosa figura política máis importante dese século, e, bueno, este evidentemente non é un punto final, é un traballo colectivo. Eu creo que tamén é importante que a colectividade galega sepa que a miña man está sempre tendida. Ana Pontón, moitísimas gracias por as súas palabras, sobre todo estas últimas que nos enchen, que nos van poñer a pel de galiña, é verdade, Delle un biquiño tamén a outra Ana Miranda, que este ano non veu a saludarnos. Sí, bueno, tivemos unha xenda moi apretada, pero Ana Miranda tamén vos manda bicos, e sabedes que vos ten un enorme cariño, igual que eu, e moitísimas grazas, primeiro por contar comigo, pero sobre todo polo traballo que facedes aí, pois dándolle voz a Galiza, en galego, traballando pois desde esa parte do mundo para que se coñeza o gran país que somos e o orgullo que temos que sentir de ser desta parte do mundo. Hoxe acabamos tamén de comunicarnos e de falar con el, de entrevistar o alcalde de Carballo, que é un novo alcalde, Daniel Pérez. Con Daniel, sí, que tamén é do BNG. Persoa. Que tamén sustituíu a Evencio. Bueno, creo que sí, perdoa. Bueno, moitísimas gracias, Ana. Moitas grazas ás dúas Anas. Gracias a vos. Dime, Francis, moitas gracias ás dúas Anas. Nada, moitas gracias. Bueno, un biquiño e bo viaxe a terra, bo viaxe. Bo día, gracias.
se o mar e o vento en nos abrirse a cantar e pasar polos lugares como vento no areal, abrir todas as ventanas coas que habito de acabar. Amigos, mentras Francis intentaba chamar por teléfono a Buenos Aires, eu comentaba os saludos que recibimos co gallo deste premio que nos otorgou a Xunta de Galicia, o Goberno de Galicia. Pero, se me permites, Francis, quixera suliñar ese estupendo homenaxe que nos fixo Bergantiños, que Anabel García, súa presidenta, quedou moi sentida de non acordarse de invitar a vostedes, as miñas compañeiras, tanto a Francis como a Ana. Pero eu sei que comigo estabades tamén vos, en aquel momento, e comenteino tamén cando se me puxo o micrófono a man de que faltabades vos. Pero, bueno, esas cousas, o máis bonito é que se acordaran de tirarme unha plaquiña. Moi ben, agradecemos yo, pero claro. A verdade é que contigo estaba moi ben representada a audición. Claro que sí. Mira, contame agora, porque antes fixenos moi corrido, os saludos que temos. Recibimos moitos saúdos polo premio. Vou ler algúns. Claro. Merecido premio. Felicidades. Alberto Sueiro, exdiputado e integrante do xurado. Moitas felicidades por ese premio da cultura galega en proxección exterior que vos acaban de conceder. Non pode ser máis merecido. Aperta enorme a todo o equipo. Nuria López, periodista. Moi boas. Querido Toni, a estas alturas te considero ya enterado de la concesión del Premio de la Cultura Gallega de Promoción Exterior a vuestro programa de radio. Recibe mi enhorabuena emocionada por este premio merecidísimo, por el ímprobo y denodado trabajo que durante tantos años habéis realizado por el mantenimiento y difusión de nuestra cultura en Uruguay y Argentina. Felicidades, Daniel Pérez, o alcalde de Carballo que entrevistamos hoxe. Enormes parabéns, finalmente recoñecen e enmendan unha débeda de décadas. Estou convosco. Claro o noso amigo José María Monterroso de Besa. Claro que está con nós. A quen saudamos e damos a benvida ao Uruguai. Orgullo para nós e honra para vostedes. Parabéns polo Premio da Cultura Galega 2025 neste 6 de novembro. Longa vida a Toni e o seu equipo coa nosa gratitude, saúde e terra. Xamandú Ortiz Xibert. E moitísimas felicitacións máis, algunhas delas. Delegada da Xunta de Galicia Montevideo, señora Elvira Domínguez. Cineasta Xan Leira, quen fixo o documental Sempre en Galicia, Voz e Pensamento Galeguista na Inmigración, que veremos no patronato o día xoves deste mes que sobre nosa audición. Comunicador e productor Mario Corrales, de España Vale. Xunta directiva do Club Social e Cultural Bergantiños, como xa dixo Toni. Xornalista Paula Sabajanes. Periodista e escritora Silvia Tasende, historiador e catedrático José Núñez Seixas, escritor Fernando Cabeza Quiles, escritor Manuel Loza, escritor, sociólogo e crítico teatral Santiago Pasos, poeta e escritor Miguel Anxo Fernán Bello, escritor Benjamín Vázquez, institución amiga Centro Gallego de Montevideo, integrante da directiva do Centro Gallego de Montevideo, señora Rosario Antón, xornais La Vanguardia Digital, La Voz de Galicia, Nos Diario, El Correo Gallego. E pedimos disculpas porque
se omitimos algún porque foron moitísimos os saúdos recibidos. O que non quero omitir é precisamente o saludo que me enviou Pepe Piñeiro, o noso presidente do patronato. Ese eu non o teño. Pero bueno, todos foron moitos, pero bueno, quedamos por aquí, moitísimas gracias a todos, que vaise noso tempo, non? Vaise noso tempo, terminamos con música. Bueno, Peña, vamos a terminar con música. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí Sempre en Galicia, o programa máis bello do mundo, falando enteiramente en idioma galego. O programa, ademais, dende CX12 Radio Oriental, que é a radio máis galega do dial uruguayo. Hasta o domingo que ven. Pero antes imos recordar aos nosos ointes que mañá, luns 17, teremos a Asamblea Xeral Ordinaria. Ajá. E o luns 24, moi importante, as eleccións para a renovación da Xunta Directiva. E tamén, o día seguinte, o martes 18, teremos a exposición de óleo e fotografía. Ali elixirase, ademais, a postal do ano 2025 do patronato entre todos os cadros e as fotos expostas. E o venres 21 teremos o Obradoiro de Literatura, que vai facer a súa última actividade, Realismo Mágico en Galicia. Moi interesante. Así pois que esperamos vos o luns, o martes e o xoves sempre os esperamos. E o venres 21, perdón. Luns, martes e xoves 21. Bueno, ata o domingo. Ata o domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.